Carapuchiña vermella. Esta é a historia dunha nena moi guapa e unha avoa que a quería moito. A avoa fíxolle unha carapucha vermella á nena para que non tivese frío. Como lle quedou tan ben, todo o mundo chamouna dende ese momento Carapuchiña vermella. Un día, a avoa púxose enferma e deitouse en cama para descansar. A nai de Carapuchiña preparou unha cesta con torta e leite e díxolle a Carapuchiña: «Vaite a casa da avoa e lévalle esta cesta». Antes de saír, a súa nai díxolle: «Non fales no bosque con descoñecidos». Cando chegou ao bosque, Carapuchiña xogou cos seus amigos os animais. Un pouco máis tarde apareceu un lobo no bosque e achegouse a Carapuchiña. O lobo preguntou: «Ola, nena, onde vas?» «Vou a ver a miña avoa que está enferma», dixo Carapuchiña. «Que levas na cesta?», preguntou o lobo. «Unha rica torta que fixo a miña nai e leite para que a miña avoa se poña ben». «Onde vive a túa avoa?», preguntou o lobo. «Ao final do bosque», contestou Carapuchiña. O lobo dixo adeus e correu para chegar antes que Carapuchiña á casa da avoa. Ao chegar á casa, o lobo chamou á porta. «Quen é?», preguntou a avoa. «Son eu, Carapuchiña», dixo o lobo cambiando a súa voz. «Abre a porta e entra», dixo a avoa. O lobo abriu a porta e ao velo a avoa asustouse moito. Ergueuse da cama e foise correndo da casa. O lobo puxose a roupa da avoa e deitouse en cama para esperar a Carapuchiña. Ao pouco tempo chegou Carapuchiña, viu a porta da casa aberta e entrou. Carapuchiña chegouse á cama, mirou a súa avoa extrañada e dixo: «Avoa, que ollos máis grandes tes?» «Son para verte mellor», dixo o lobo. «Avoa, que orellas máis grandes tes?» «Son para escoitarte mellor», contestou o lobo. «Avoa, que nariz máis grande tes?» «Para ulirte mellor, Carapuchiña». «Avoa, que dentes máis grandes tes?» «Son para comerte mellor». O lobo saltou da cama, asustando a Carapuchiña, que berrou moi forte para pedir axuda. Un leñador que pasaba entrou rápido na casa ao escoitar os gritos. O leñador correu tras o lobo que escapou ao bosque e nunca máis o viron. Carapuchiña aprendeu unha lección moi importante: nunca máis falaría con descoñecidos que vise no seu camiño. E colorín colorado, este conto xa está rematado.